A Xunta destinará 320 millóns de euros a impulsar o comercio local co novo plan estratéxico do sector. En materia de sanidade, impulsarase un sistema pioneiro a nivel mundial para a adquisición de vacinas. O novo plan estratéxico do comercio de Galicia estará dotado de 320 millóns de euros para modernizar, visibilizar e mellorar a competitividade do pequeno comercio galego. Unha planificación para os próximos anos que recolle 74 accións específicas para promover un sector clave para a economía. En Galicia hai preto de 32.000 establecementos comerciais que dan emprego a máis de 100.000 persoas. Remato xa un plan ambicioso feito da man de todo o sector que nos permitirá facer do noso comercio un comercio local forte e resiliente, moderno e innovador, especializado, que promova o consumo responsable e a protección do medio, que contribúa a dinamizar a nosa economía local e a fixar poboación e que continúe revitalizando os nosos barrios e vilas, conectando cos novas xeracións. Con este plan, hoxe damos un paso decisivo ao futuro do comercio en Galicia. Non só trazamos un camiño claro e ambicioso, senón que facemos da man, e creo que isto é moi importante resaltalo, de quen mellor coñece o sector, os seus protagonistas. Por iso, isto non é só un plan de goberno, é un compromiso colectivo. É a aposta firme por un comercio máis forte, máis digital, máis sostible e máis competitivo. Un comercio que dinamiza as nosas rúas, que xera emprego e que forma parte da nosa identidade. Non foi a única medida aprobada no Consello da Xunta desta mañá. En sanidade, Galicia impulsa un sistema pioneiro a nivel mundial para a adquisición de vacinas en función dos seus resultados en saúde e da súa efectividade real. O presidente da Xunta resalta a partida de máis de 7 millóns de euros para a compra destas vacinas antigripais de alta carga de cara á próxima campaña de inmunización. En outra administración ten tomado o acordo que xa adoptamos. Que aprobamos? Pois, primeiro, estender o calendario vacinal en canto á campaña da gripe e que, cando chega a campaña, pasado o brao, que as persoas de entre 70 e 79 anos reciban a vacina antigripal reforzada de alta carga, é dicir, a máis potente e a que ofrece unha maior protección. A toda agora, só estaba destinado aos maiores de 60 anos, pero tiñan que estar residindo nun centro residencial ou, ben, se non era así, había que ter como mínimo por riba dos 80 anos. Pois ora introducimos a todas as persoas entre 70 e 79 anos e o que supón introducir a 220.000 persoas máis é chegar a unha población protexida con esta vacuna antigripal, esta vacina antigripal moito máis potente, 540.000 galegos. En a educación, o titular da Xunta anunciou o visto e prace do Goberno galego a manter a matrícula gratuita para alumnos de graos en ensinanzas artísticas superiores. Consolídase así unha medida pioneira a nivel estatal que se implantou por vez primeira este curso e da que se benefician preto de 20.000 estudantes. De congelar as taxas de grado para que aqueles estudantes que non cumpran co criterio da gratuidade, é dicir, que non aproben a porcentaxe de asignaturas nos segundos cursos e seguintes teñen que aboar as taxas, pero seguirán congeladas e tamén seguirán congeladas as taxas dos másteres. O aforro estimado por esta medida, para as familias principalmente, está en torno aos 19-20 millóns de euros. Por lo tanto, volvemos a repetilo, veremos agora coas porcentaxes de aprobados, como queda, recordalles que era o 90% dos créditos áreas de humanidade, 80% en saúde, 65% en enseñerías, pero, bueno, unha estimación, vendo as medias de aprobados outros anos, danos este aforro de 20 millóns de euros.